Tras a aparición este domingo, na tarde deste domingo, dun novo vertido de augas xabronosas no río Lagares, neste caso nas inmediacións da Avenida de Madrid, desde o Bloque Nacionalista Galego temos que volver demandar ao Goberno Municipal de Abel Caballero o reforzamento do control de vertidos no conxunto do curso fluvial do río Lagares. É claro que é necesario que o Concello mobilice máis medios, tanto persoais como materiais, para evitarmos que o Lagares continúe a ser utilizado como unha grande cloaca. Neste sentido, o BNG vimos demandando nos últimos anos, entre outras medidas, a posta en marcha dun sistema de telecontrol, un sistema que permita monitorizar en tempo real os cambios na calidade da auga, axilizando desta maneira a detección dos vertidos, reducindo a súa zona de impacto, así como facilitando a identificación da súa orixe. Este dispositivo xa existía desde o ano 2006, mais foi o desleixo, a falla de xestión do goberno de Abel Caballero, o que fixo que por falla de mantemento hoxe fique inoperativo. Compre tamén intensificar a labor de inspección por parte da Consellería de Medio Ambiente, xa que son recorrentes os vertidos de augas sen depurar e potencialmente contaminantes que se reiteran desde puntos que xa son coñecidos por parte da Administración, ligados, en moitos casos, a industrias instaladas nas proximidades do propio río. E urxe adoptar todas as medidas que foren precisas para poñermos fin, dunha vez por todas, ao vertido de millóns de litros de auga sen depurar que cada ano se produce a través dos mal chamados alivios técnicos dende a estación depuradora do Lagares e dende outros puntos da cidade. Temos que lembrar tamén que, ademais destes vertidos, o Lagares é o río galego que máis materiais plásticos verte ao mar, como se recollía nun recente informe da organización de Ocean Cleanup. Un informe no que se sinalaba un dato estarrecedor, que de 9 de cada 10 toneladas de plástico que cada ano van parar á ría de Vigo teñen orixe no río Lagares cun fluxo de materiais altamente contaminantes que é un 260% maior do que arrastra un río de moito maior caudal como é o caso do río Miño. O río Lagares ten que deixar de ser un grande sumidoiro e converterse no verdadeiro pulmón azul e verde da nosa cidade. Para iso é imprescindível que o Goberno Municipal exerza as súas competencias e dedique máis medios para a súa protección e conservación e tamén para combatermos con absoluta contundencia os vertidos ilegais. Por iso, desde unha aposta decidida e firme coa sustentabilidade na certeza de que o futuro de Vigo só pode ser verde, o BNG acreditamos en que é momento de despregar unha maior protección do río Lagares, polo que imos volver instar tamén ao Goberno Municipal de Abel Caballero para que inicie xa os trámites para declarar espazo natural de interese local, ENIL, os 17,5 kilómetros de curso fluvial dende o seu nacemento na Lagoa Mol en Cabral ata a súa desembocadura en Samil.